O texto que vou ler é un conto de Xoán Casal, do seu único libro, O Camiño de Abaixo. Xoán Casal morreu moi novo, no ano 59, tiña 24 anos, é unha das figuras da nova narrativa. Neste conto, un conto fantástico, entre fantástico e terror, o que máis me interesa a min, ademais de inaugurar un xénero que ata daquela non se escribira en galego, o que máis me interesa a min é a súa brillantez técnica, alternando o punto de vista dos dous personaxes que hai no conto. O seu libro chámase O Camiño de Abaixo. Entrou na súa habitación, pechou a porta. Ela permaneceu agachada no teito. Non a viu, escurecía. Deixou a gabardina arriba da cama e dirixiuse á súa mesa. Era peluda. As súas cerdas mouras dábanlle, alá no teito, o aspecto dunha gran sombra, e o que a vise dende abaixo non podría menos que dubidar sobre a súa natureza. Estivera quieta toda a tarde, agardando-o, e agora aínda permaneceu a ler nun libro. Non había aire, sería mellor que abrise a fiestra. Abriuna. Seguía sen poder respirar. Quizáis pensou, estea enfermo, semella que teño febre. E pasou o dorso da man pola fronte. Estou canso, iso é todo. Mais tiña a sensación de que alguén respiraba no seu cuarto todo o aire. Ademais del, había alguén, outra persoa. Maldito, e virou a testa buscando por toda a peza. Estou alucinado. Paseniñamente arrastrábase polo teito. Non podía afastar dela a súa ollada. Temía que se fose, que puidese fuxir. Ollábao intensamente na mente se alancaba, alongando apenas as súas patas peludas. Sí, ali había outra persoa. Ollábano. Cravaban nel unha ollada terrible, intensísima. Estaba desacougado, con asfixia. Ergueuse e dispúxose a tomar algún medicamento. Procurando avantarse en ser ollada, a araña descendeu deica ao piso. Andaba moi despacio, alongando primeiro as súas patas dianteiras e logo as outras. A pesares delo, non podía evitar un lixeiro renxer nas táboas do piso. Contiña respiración e procuraba acollerse ás sombras das paredes. Un renxer leve máis significativo. Ollou para ela e ficou aterrorizado, como un idiota. Tropezou con ela e estirouse como nunha cama. Ollaba sen poder afastar os seus ollos dela. Viña cara a el, co seu andar lento e renqueante, e non sabía o que era exactamente. Semellaba un horrible escorpión mouro, ou unha sombra, ou un can ferido. Achegábaselle, botando lastimeiros xemidos, pedíndolle que non a deixase soa. Aínda que quixese non podería. Estaba completamente frío, paralizado, sen vida. Tiña as mans ríxidas contra o do pantalón e os ollos desorbitados. A araña achegouse a el, ergueuse nas súas patas traseiras, poñéndoas de diante nas súas pernas, e pouco a pouco, facendo unha punzante presión nas coxas, a través do pantalón, foi erguendo deica ficar apertada co seu abdome pegado ao del. Abrazábao cun movimento opresor e vacilante das súas patas, apertando moito a testa á súa. Chovía fora. Polos vidros caía auga facendo un lixeiro bruído. A araña escrutaba a face cos seus ollos brillantes e redondos. Eran dous botóns inhumanos, fríos, que se asolagaban nunha maraña de pelos tesos. Nun principio semellou que ia bicalo, mas despois, e sen afastar da súa face ollada, contentouse con acariñarlle a meixela pasándolle pousadamente unha pata pola cara. Pasáballe a chea de tenrura, sen advertir que o contacto dos pelos no seu rostro producira xa fatais consecuencias.